Aquí os doutores fanse doutores. É o lugar onde se defenden as teses de medicina, ante os retratos dos decanos, ante a historia. Pero agora descolgaron os cadros do Salón de Graos. O motivo, que pronto vai haber obras na facultade. Estamos falando da renovación, rehabilitación e intervención na Facultade de Medicina de Santiago de Compostela. Vai ter un impacto importante no interior. Todos os nosos médicos prácticamente formáronse ali, o cal máis que o edificio en sí, a construcción, pode que sexa a memoria sentimental deste edificio o que máis nos impacte. A Facultade de Medicina vai para 400 anos. Tivo sedes como a Fonseca que acabaron quedando pequenas. Había que facer un edificio propio. Esta é a terceira sede da Facultade de Medicina, pero é o único edificio que se fixo pensando primariamente en que fose Facultade de Medicina. E foi fundamentalmente gracias á intervención de Montero Ríos, que foi a persona clave en aqueles momentos que lle dou o empuxe necesario para poder facer este edificio en esta zona. Na zona cero de Santiago, linda costal, coa catedral. Estando, digamos, acorde ao entorno, non? Está moi cerca da Plaza do Obradoiro, moi cerca da Catedral, moi cerca do que en aquel momento era o Hospital Real. Empezou a construirse no ano 1910 e terminouse no ano 1928. Foron 18 anos de edificación que o arquitecto que o estaba levando morreu antes, non chegou a terminar. Cando se construiu, chegou a estar comunicado co Hospital Real. Non había unha pasarela que os comunicaba. O daquela Hospital Real, hoxe o hostal, era escenario clínico da carreira. Na facultade xa se facía unha medicina moderna que non deixou de avanzar. Foron entrando as mulleres, que hoxe son ampla maioría nas aulas. Agora, toca facer que o edificio tamén avance. Unha das cousas que estamos falando tamén é que a Xunta de Facultade se pronuncie sobre cal é a situación mellor, seguir con estas obras ou intentar acercar a facultade ao clínico. Non son incompatibles. Todo o que se está facendo agora é mantimento dun edificio de 100 anos que hai que actualizar. Nos esperamos que un mes ou dous como moito estemos xa en faena. En primer lugar, una limpieza y en segundo lugar, traerlo al momento en el que estamos, ¿no? Entonces eso me parece a mí un ejercicio de sostenibilidad. Esta primeira parte, basicamente, o que vai a facer é condicionar que a escaleira que sube directamente á segunda planta conecte tamén ca primeira, que esta primeira planta non está conectada. Plantas que no estaban conectadas con la escalera principal, ¿no? O sea, algo que parece muy extraño, pero que va pasando en estos edificios que van creciendo y ya van apareciendo adaptaciones, ¿no? ¿Qué más sostenible puede ser que recuperar un edificio que ya existe, ¿no? Cando empezou, chamábanlle o Templo de Galeno. Desde os seus inicios foi emblemático, pero agora temos que pensar unha cousa. De aquí saíron a inmensa maioría dos médicos que están nos nosos hospitais e nos centros de saúde. Na súa portada atopamos arriba, esculpida en mármore, unha operación cirúrxica. Abonda con levantar a cabeza ante un edificio histórico.